Bertamiráns 1, Rápido de Bouzas 1, Laracha 1, As Pontes 1, Boiro 4, Alondras 3, Culturales 2, Cerceda 2, Silva 0, Pontevedra 4, Racing Vilalbes 1, Bergantiños 2, Sanxenxo 1, Ribadeo 2, Ribadumia 1 e Deportivo B 0, Ordes 1. Dá a impresión, Gustavo, que o Pontevedra está agardando xa que pasen as xornadas centrado, bueno, nese liderado que parece difícil que se lle escape. Sí, que son moitos puntos. Nas últimas, creo que son 17 xornadas desde que chegou Luisito, tan só concedeu 2 empates e 2 derrotas. Que vai despachando rivais, claro, segundo van chegando a Pasarón. En este partido, que tiven a oportunidade de facelo, o Racing Vilalbés xogou moi ben, moi ben. Un primeiro gol que tivo unha certa dose de polémica por se había ou non falta de Pablo Carnero no inicio da xogada, o que é indiscutible que se unen nunha acción Carnero e Mouriño, saen cousas como esta. Estes xogadores veñen das categorías do Celta. Os tiven eu de pequenos, en infantiles. E ves o que fan agora e o facían ali. Por exemplo, Pablo Carnero era goleador, sempre estaba ali no punto onde ten que estar e marca os goles prácticamente igual que o fai aquí. Aí estamos a ver, chegou a empatar o Racing Vilalbés con esa xogada de José Varela que culmina Rubén Pardo, pero só lle durou 5 minutos a alegría do empate, porque volve a aparecer Carnero. Tamén che lembra ese gol o teu Pablo Carnero? Sí. Cando Pablo está ben... Recibe coa esquerda, marca coa dereita. Sí. Aprenderon todo o que saben con Mosquera. Bueno, non tanto porque... Dende logo, coincidiredes comigo que un xogador que en terceira división son xogadores que marcan a diferencia, claro, por iso están aí. Marca a diferencia. E ia gañando 2-1 o Pontevedra no minuto 89. Realmente o 4-1 non é un resultado que reflexa o que pasou no partido. Foi moito máis igualado o partido do que di o marcador. Ao final acabaron marcando Anxo e Tomás os 2 últimos goles, pero bueno, tamén aplaudir o gran partido que fixo o Racing Vilalbés. Unha das sorpresas da xornada, senón a gran sorpresa, foi o triunfo do Ordes no campo do Deportivo B, con este gol dun rapaz juvenil chamado Álvaro Pardo, e que aos 5 minutos adiantou o Ordes, e despois o mérito do Ordes aguantar 85 minutos en Abegondo. A Ordes esta vitoria os deixa aí cerquiña desa cuarta plaza que vai estar... E que eu voto contas para a cuarta posición, Tito, Xosé Luis. Terceira cuarta, porque estaba aí agora aberto. Está moi aberto, pero non se me ocurre, porque ata o décimo, undécimo, duodécimo clasificado, eu vexo que calquera pode meterse. Sí, é moi competida, competida e creo que pode estar calquera desos. Que non me atrevo a descartar a ningún equipo. Empeza a mirar Arousa, Ribadumia, Ordes, Choco, Barbadás, o propio Racing Vilalbés, Alondras. Hai moitísimos equipos que teñen posibilidade de estar aí arriba. Este foi un partido tamén cun resultado o igual que pasou en Pontevedra. 2-0 gañou o Cerceda, todo o mundo pensará que foi unha vitoria fácil. O Cerceda que se adiantou con este gol bonito, marcado por Uxío. Fantástica maniobra aí, Ímolo ver repetido. Bonito este gol de Uxío, que creo que xa se puxo esta xornada como máximo goleador do Cerceda. Pero foi un partido con... non sei que había aí algún pique. Esa entrada sobre Granada. Parecida de la Ribeira a Víctor Fernández. O Cerceda que non sentenciou, esta ocasión tamén de Uxío, e incluso puido empatar o Silva. Fixadevos neste lanzamento de Uzal e no paradón que fai Marcos Balín no minuto 89. E xa no 92, xogando contragolpe, a sentencia do Cerceda co segundo gol na conta particular de Uxío. E esta xornada perdeu o Ribadumia no campo do Ribadeo, e diso aproveitouse o Arousa gañando por 3-0 o Barbadás con moita polémica. Por certo, non escoitarán o ambiente, houve un pequeno problema na grabación, non temos ambiente, pero imagínense como foi esta situación. Gol que marca o Arousa, o asistente ergue a bandeira e o árbitro... Hai man, non? Aí? Ergue a bandeira por fora de xogo, de Rivas. E o árbitro dille que non, gol legal, e iso é o que protestan os xogadores do Barbadás. Total, expulsado o técnico do Barbadás, expulsado Berto, o porteiro do Barbadás, e o partido que quedou completamente rachado. Bueno, aí o que ten a potestade, o que manda, é sempre o árbitro.
Igual interpretou o árbitro que non lle dera ninguén. Igual, que non lle dera ninguén, ou que non tocara un xogador do Arousa. Bueno, despois o Arousa conseguiría 2 novos goles, este de córner directo de Adrián Camiño, pouco de axuda do porteiro, e o último, novamente Adrián Camiño, que marca con este seu 11º gol no campeonato. Agora mesmo pásalle o Ribadumia, o Arousa é o novo 4º clasificado. Partido en Bouzas entre o Rápido e o Laracha. O Laracha, fixadevos no dato, unha derrota nos últimos 9 partidos e está en descenso. Hai igualdade por arriba, pero tamén hai igualdade por abaixo. Marcou Alexandre este gol cun lanzamento dende fora da área e despois empataría o Rápido xa na segunda parte cun gol de Carlos Pereira. O Rápido, que me perdoen porque non o mencionei como un dos candidatos a entrar entre os 4 primeiros, e é outro deses candidatos. Sí. Hai equipos que están crecendo moitísimo, o Ordes, o Bouzas, o Arosa, que xa leva un tempo. Creo que están poñendo a competición moi difícil para esos 4 postos, non? Bueno, pues os 3 postos esos. O gol de Carlos Pereira, ao final, empate a 1. E a fin de semana pasada, creo que había moitos Twitter dende Boiro, estivemos vendo o partido do Boiro e gañou 4-1, non albiscamos ningunha persecución arbitral. Que nos din que xusto hoxe, que casualidade, que fomos nos arbitraron ben. Digocho en serio, aí se tú. E tamén como gañaron 1-4. Por certo, había moitos afeccionados dende Boiro. Temos unha sorpresa para os afeccionados de Boiro para o final do programa. A clave, en 8 minutos, 0-2. O 0-1 de Armental e o 0-2 de Suso. É que o Boiro é un gran equipo con grandes xogadores, Armental, Rubén Márquez, Carlos Padín, saindo dende o banco Juanma Torres, que é un xogador que estaba en segunda B ata hai unhas semanas. Bueno, un gran equipo. A lógica di que ten que sair de aí, non? Sí. Claro, pero unha vez pero a lógica abaixo, cando estás aí abaixo tampouco importa moito, eso tens razón. O As Pontes que recortou diferenzas co gol de David Amado, pero aínda na primeira metade, fixádevos, este rapaz que marca, a ver se o coñecedes, coa perna esquerda, non sei se o tiveches... A Padín, coincidín con el, sí, coincidiches como preparador de Ballesta. Sí. Dixeches que era o rapaz. O rapaz, sí. Está como un chaval, Está, desde logo. Ten 38 anos, 39, por aí andará a cousa. Mira, debe ser no 97-98. Pois, xa choveu. E o definitivo 1-4, marcado por Juanma Torres, ese xogador do que falábamos, gañou o Boiro, que de todos os xeitos segue en descenso. Que nos contan nas redes sociais, Carlos? Bueno, pois hai debate, entre outras cousas, sobre o estilo de xogo dos Somozas. Din, sí, a ver se entran varios tweets. Alberto, por exemplo, de dicir que o Somozas xogou de ti a ti, clama ao ceo. Organizado, buscou a contra, usou as súas armas. Celso di, anotade este nome, Luís Lois Carro, futuro da arbitraxe galega, naturalidade en preferente con 21 anos, subindo ano a ano. Pois, moitísima sorte. Tairus Magui, triunfo moi importante do Deportivo Lugo, aínda que xogando como a sempre. Forza Lugo. E Celeste Cocoboi, di, Lucas moi cordial, pero a súa entrada foi de vermello, foi de todo menos deportiva. E Dani Camiño di, Larry Bay tiña que ser expulsado pola entrada que lle fixo a Víctor Fernández, hai máis tweets neste estilo,